1000 alumnos de Pobra, Rianxo, Rois, Padrón e Dodro deronse cita en Ribeira no Cross de Xogade. O programa que impulsa a práctica do deporte entre os escolares está a ser todo un éxito. Unha vez máis, o Complexo Deportivo da Feiteira abriu as súas portas para acoller a terceira proba do programa Xogade na modalidade de campo a través. Preto de 1000 alumnos encheron esta mañá a instalación deportiva ribeirense nunha proba que se tivo que reprogramar 2 veces polo mal tempo. Aquí en Ribeira tuvemos este ano 3 pruebas, que é os colexios dos concellos de Ribeira, os colexios do concello de Boiro e agora tocaban os colexios do concello de Padrón, Rianxo, Dodro, Pobra do Caramiñal e Rois tamén. Entón, tuvemos a capazar 3 veces por problemas do tempo, pero bueno, por fin pudémola facer, estamos moi contentos, moita asistencia, hai que dicir a verdade, hoxe temos aquí máis de 1000 rapaces participando, e bueno, todos contentos. Foi unha mañá deportiva e tamén de ocio na Feiteira, en a que unha vez máis se ve a alta participación dos centros e dos alumnos no programa Xogade. Sobre todo na comarca do Barbanza, pois foi masiva, pasamos de ter unha proba fai 2 anos, o ano pasado tuvemos 2, este ano tuvemos que facer 3. No que é a comarca do Barbanza temos inscritos máis de 2500 participantes na proba de cross. No que na agrupación que enclava xa son 30 ayuntamientos, 30 concellos, pois este ano tuvemos participando 7000 rapaces. O ano pasado foron 6056, este ano 7000. Bueno, estamos moi contentos, bueno, quer decir, a ver se vamos a máis, pero bueno, non nos queremos empachar de éxito, hai que seguir traballando. E afirma que se están a facer un bo traballo dende a organización, pero tamén dende os centros educativos. Temos que estar moi agradecidos aos centros escolares, aos profesores, sobre todo, que sin eles isto non podría ser posible, e despois tamén aos concellos que colaboran con nós neste tipo de eventos, sobre todo o Concello de Ribeira, que este ano botounos unha man, xa que o ano pasado na Pobra non o pudemos facer porque están en obras nas pistas de atletismo, e de unha proba que tiñamos este ano pasamos a 3. Nestas 3 probas que se realizaron no Barbanza houbo diferentes gañadores que agora competirán en Noia no Intercomarcal. Vindeira agora é en Noia o 21 de febreiro, que é a fase intercomarcal, que na fase intercomarcal colle a xente a xente que participou, as rapaces que participaron na comarca da Costa da Morte, na comarca do Tambre, na comarca de que é as Rías, Noia Muros, e tamén na comarca que é agora do Barbanza. Hai un total de clasificados, contando cos desta proba, van ser sobre 1000 participantes. Vamos a mobilizar sobre 65 centros escolares de todo a comarca e vai ser unha festa deportiva. O programa Xogade confirma a súa boa saúde e o apoio dos centros educativos coa súa implicación para que cada vez máis nenos e nenas practiquen deporte.